Tras a celebración das catro probas que integran o circuito de trail da Rousa Norte, este domingo desenvolverase o Ultra Trail do Barbanza en Ribeira. Trátase dunha proba de gran exixencia non só pola distancia, senón polo desnivel acumulado. Sen embargo, a organización habilitou diferentes modalidades para todos os corredores afeccionados que desexen participar. As características, condicións técnicas ou características técnicas de cada unha das probas pois son eh, moi similares eh, porque para iso levan todas o mesmo nombre pero a súa vez tamén teñen, teñen perfiles distintos adaptándose tamén ás condicións que requiere a distancia e na de 60 km temos un desnivel de máis de 2.300 metros positivos que xa lle chegan a todos os que corremos no monte xa sabemos que lle chegan son máis de 4.000 metros acumulados e eh, iso nas pernas doe hai un total de 12 horas para facela pensamos que tempo máis que suficiente, hasta agora sempre a xente a completou sin, sin moitas incidencias. Na de 35 tamén se dan nove horas para facela, e... Eh, son 1.500 metros positivos, tamén se recorre a gran parte da Serra do Barbanza. E na de 20 km xa é unha proba máis corrible, máis asumible, máis dentro da liña dos trail series, da definición esa de, de probas máis cortiñas, e cunha dificultade media. Na actualidade xa hai preto de 350 inscritos, o que dá idea da gran relevancia que ten adquirido esta prova, consolidándose como un dos trails de referencia en toda Galicia. Está totalmente consolidado xa no calendario, este ano creo que baten récord de participantes, pode ser, a día de hoxe con 350 persoas Personas anotadas, e ainda non acabou o plazo, o plazo acaba mañán, así que os últimos indecisos que se animen, que, que pinta que vai ser un, un, un día de de trail pois é moi satisfactorio. Os interesados en participar poden inscribirse ou obter máis información a través das webs arousa.com e ultratraildobarbanza.com.